Ola a todas e a todos, máis unha vez un novo vídeo aquí do canal. Xa estou de volta a Galiza há un tempón de momento subín eses vídeos que tiña do Brasil guardados, un de Serxipe e outro de Salvador de Bahía. Depois de subir os vídeos e tamén nas redes sociais preguntábanme varias persoas o que é que achei do Brasil. Do Brasil non sei, porque non estive nos 26 estados do Brasil. Estive somente en 2. Por tanto, é difícil valorar o Brasil, que é enorme, por simplemente ter visitado 2 estados e un deles o menor, que é Serxipe. En fin, vou dar así unha opinión, espero non ser sacrificado por esta ousadía, mas vou dar así unhas ideas que pode ter unha persoa como eu que vimos dun mundo completamente diferente, non? A Europa, a Galiza, é totalmente diferente do que é pois cualquier dos 2 estados en que estive. Entón, en principio, comentar algo que fica evidente cando chegas lá é a capacidade económica das persoas e dos estados. É algo que é xocante, porque, por exemplo, dentro da Unión Europea, a pesar das diferenzas que há entre os diferentes países, non? Mais ou menos temos unha clase media que pois é similar e que se pode permitir pois determinadas cousas. No Brasil non fun capaz de ver esa clase media. Digamos que há persoas que son moito pobres e outras que son moito ricas. Tórnase evidente esta circunstancia, sobre todo en Salvador. En Salvador, como xa podestes ver nun dos anteriores vídeos, estive no museo de Jorge Amado e fiquei alucinado porque a rúa que estaba ao lado desa había persoas pobres, teño visto mesmo persoas deitadas na rúa con sintomas derivados de carencias nutritivas e a rúa, mesmo ao lado desa, ver que há un Mustang GT de 70.000 euros aí parado diante dunha casa completamente novo. E entón, há persoas que non teñen nen para comer e há persoas que teñen carros deportivos de luxo. Entón, iso foi algo que me deixou alucinado, non? Esa diferenza de capacidade adquisitiva económica entre persoas que moran mesmo entre rúas que están ao lado. E tamén iso, a rúa onde está a Casa Museo de Jorge Amado no Pelourinho, lá, eran todo casas de xente con diñeiro. Subí unha encosta terrível, xa estaba cansado de andar, chegar até lá foi complicado, non? O seguinte é complicado. Bon, eu movíme un pouco por lugares en que non é tan turístico e tamén por lugares xa máis turísticos, como xa digo, no Pelourinho há determinadas zonas que pois están xeas de policía ou policiais, como falan aí no Brasil, e eses lugares pois sentes que estás máis seguro do que noutros, porque a cantidade de policía é considerável. E está xeo todo de turistas nesa zona, Pelourinho e tal. E Salvador é un estado moito máis turístico do que Serxipe, obviamente. En Serxipe tamén estive a visitar varios museos
entre eles o da xente sergipana, que aparece nun dos meus outros vídeos, e gostei, a verdade é que gostei de Sergipe, e a pesar, como digo, desas diferenzas, mas non percebí unhas diferenzas tan enormes, en Sergipe, porque é unha sociedade máis humilde. Achei que era máis humilde en xeral. Estive a morar nun poboado e pronto. Son persoas máis humildes e máis ou menos todos están, pois, digamos, nunha clase media baixa, máis ben. E a maioría deles. Depois, obviamente, tamén há persoas que teñen máis diñeiro e iso percébese porque estás no medio do tránsito e aparece algunha pick-up destas enormes e moito novas e iso non o ten todo o mundo. Normalmente ten carros máis accesíveis, bastantes Chrysler de determinadas marcas, tamén había algún Gol, que algún de aquí preguntará, e o que é iso un Gol? Pois teñen o Golf e teñen o Gol, que é unha versión máis barata do Golf. E cousas dese xénero. Achei, pois, que Sergipe se axustaba máis a iso do que eu gosto, onde me sinto máis cómodo, sentime máis seguro en Sergipe do que en Salvador. E en Sergipe percebí que ollaban bastante para min porque non é común que persoas estranxeiras de fora do Brasil visiten Sergipe. En todo o tempo que estive lá nunca vi ninguén que non fose brasileiro. En cada lugar turístico os turistas eran brasileiros de outros estados. Non había ninguén da Europa ou dos Estados Unidos ou cualquier cousa a mí non me coincidiu, mas como digo, en Salvador había moitísimos. En Sergipe, que é onde estive máis tempo, porque estive en Salvador unha semana e 3 en Sergipe, e en Sergipe nunca coincidí con ningún en museos, en ningún lugar. Por tanto, fiquei sorprendido deste detalle. E en cuestións de tránsito non vou entrar a falar, tiña feito un vídeo meu Deus, queixándome de todo, porque eu non conseguiría morar por ali e dirixir o carro por esas rúas porque as persoas dirixen terriblemente mal. Incumpren todas as leis de tránsito existentes. Adiantamentos pola dereita, persoas que ignoran completamente a faixa de seguranza ou pasadeira, como dirían os portugueses, e pasan as motos por cima de todo e tedes de estar a ollar en cada momento con máxima tensión para non ter un accidente. Nada seguro, non me sentí nada seguro cada vez que tiña de ir dun paseo para outro, pasando pola estrada, medo. E cando ia no carro tamén estaba ollando para todo lado, mesmo nun Uber, porque hai bastante uso dos Uber, que é máis barato do que andar de taxi, igual que acontece noutros lugares do Estado español, porque aquí na Galiza non é nada común, non é frecuente iso dos Uber, mas en Madrid ou outros lugares, Barcelona, grandes cidades, sí que há Ubers. E compensa bastante, porque, xa digo, na viaxe que fixen ao Brasil, en Madrid, por ir da estación de tren para a estación de avión, cobráranme, se non lembro mal, 30 euros. 30 euros. Doeu-me na alma. Xa a volta fun de avión directamente. Estive a esperar, penso que eran 4 horas ou 5 horas no aeroporto para pegar un avión para Santiago e foi máis barato ao final ir en avión do que ir en tren. O tren saía antes, mas demora máis e
de prezo saía máis ou menos igual, ou máis caro ir de tren porque tiña de sumar os 30 euros do taxi. En fin, para facer contas, fica sabido por outra vez. Iso, o tránsito. Quanto a gastronomía, que sempre me preguntan para a gastronomía, pois iso hai que ir para experimentalo, porque unha quantidade de fruta que há lá, frutas que nunca na miña vida tiña ouvido falar delas, nin tiña experimentado, pois aproveitei ali e gostei imenso, a verdade é que gostei imenso. A miña memoria é terrible para os nomes, porque os nomes son así diferentes, mas sí que lembro o açaí, por exemplo, açaí, que o comen así como se fose un xelado, de cor así roxa, moito forte. E que máis frutas? A cerola, adorei, o suco da cerola, pasaría os días todos da miña vida comendo e bebendo ali no Brasil. Sobre todo eses sucos que teñen é incrível. Tamén há algún do que non gostei tanto, o genipapo, por pôr un exemplo, non gostei demasiado. Habería que misturalo con outra cousa para que tivese un sabor así máis decente. Falan que ten moito ferro e tal, ten cousas boas, sí, mas o sabor non é así o mellor que ten, non? En fin, iso. E de comida, pois obviamente, os típicos feixóns con arroz, as batatas palla, experimentei o que había un pouco por ali e gostei bastante, sinceramente. O único que me custou máis para me adaptar, para alén da mudanza de hora, porque as horas mudan bastante, 5 horas de diferenza, os horarios son complicados, así, chegas e esa diferenza, pois, é notoria. E, para alén diso, o calor que facía ali, que eu non estou nada acostumado a calor desa forma, aínda que aquí no verán tamén últimamente está a facer bastante calor, mas ali, cando aquí verán, ali en inverno, e faz o calor que está a facer aquí en verão. Xa non quero saber o calor que vai facer en verão ali. En fin, e os mosquitos. Os mosquitos acabaran comigo. Debín de contabilizar aí 100 picadas no mínimo, 100. E si, acababan comigo completamente. E iso que utilicei cremes, repelentes de varios, non funcionaba. Nada funcionaba. Os mosquitos adorábanme e querían acabar comigo, chuchar o meu sangue todo. En fin, foi un sofrimento momentáneo e agora xa estou recuperado e xa teño o meu sangue outra vez rexenerado. Ben, non quero facer o vídeo extremadamente longo, mas esas foron así algunhas cousas, pois, as cousas que máis me chamaran a atención. E non sei, se alguén ten algunha pregunta específica sobre algunha cousa que, pois, quiseren que eu responda ou que dé a miña opinión, pois, pronto. Tamén comentar, por último, a questón da moeda, que, como saben todas as persoas, no Brasil moeda é o real e as moedas están flutuando os seus valores constantemente, non van mudando, variando e, pois, máis ou menos para facer unha conta así por cima, pois un euro de aquí serían 5 reais de lá. E no que diz respecto tamén a comida, pois há cousas que lá son bastante caras, como son os iogurtes, non há moita variedade, son moito caros. Por enquanto, frutas, há moitas frutas que son bastante baratas, que aquí son carísimas por questões obvias, porque veñen de lá, entón lá son moito máis baratas. E algo que adorei tamén é o coco, a agua de coco, os cocos verdes, meu Deus. E moitas saudades deses cocos. Mas, en fin, deixo aquí o vídeo por agora e no próximo falarei dun libro que teño por aquí, que é o libro da Adrienne, que se titula, non sei se conseguimos velo, You Carry, de Adrienne Sabazzoni. E falarei del no próximo vídeo
e estou tamén a ler outro, entón, se conseguir acabar os dous, que con certeza agora teño tempo antes de que inicie outra vez o curso, falarei sobre este libro e así nace unha norma tamén, que estou, pois, comezando. Vou na páxina 30 aínda. En fin, grande abrazo para todas e para todos e vémonos no seguinte vídeo.